Son María Frais do canal de Devagar.eu e hoxe estou aquí porque vos quero falar desta herba que teño aquí ás miñas costas que se chama canifrecha, brizo, nabo do demo, pé de boi ou quizá teña outro nome na vosa zona, é o enante crocata. O enante crocata é, na miña opinión, pois se cuadra é a herba máis perigosa que podemos encontrarnos, porque pode dar lugar a unha serie de confusións que poden resultar letais. A herba pois, ten unhas toxinas, uns venenos neurotóxicos que poden provocar a morte despois da súa ingesta en cuestión de minutos. Estamos no mes de xullo, xa non é un bon mes para vir a aprender a identificar esta herba. Xa pasou a floración, xa está tirando a semente, como podedes ver. O que nos queda aquí pois son os talos bastante pelados, perdeu as follas que fican están bastante machucadas, pero o que me interesaba e polo que viñemos aquí é para ver isto, para ver as raíces, os nabos do demo, polo que esta herba recibe este nome. Estes nabos, que é ademais onde concentra a herba maior toxicidade, son os que de vez en cando producen algún incidente lamentable ao ser inxeridos por alguén, confundindos con unha cenoura silvestre, con yuca, como aconteceu fai un tempo, ou con cualquier outra herba comestible. Aínda que non estamos no momento óptimo para identificala, imos dar algunhas outras dicas para aprender a recoñecela. Aquí vedes a floración típica das plantas desta familia, das umbelíferas, que teñen esta forma de umbela, cos radios que saen todos do mesmo punto. Para garantir unha correcta identificación de cualquier umbelífera, debemos acudir ás súas sementes, que as temos agora neste preciso momento. Como vedes, teñen esta forma alongada, un tanto tubular, por aí vos unha imaxe aí para que podades apreciar máis de perto. Non se aprecia moi ben as follas neste momento, no estado no que está a herba. Xa vedes que son unhas follas recortadas que poden lembrar pois as follas de un prixel cando está subido a flor ou de moitas outras umbelíferas. Non son un bon criterio de identificación as follas destas plantas. Os talos estriados, unhas estrías ben marcadas, sobre todo na parte superior, son talos ocos. Cando partimos os talos sentimos o cheiro forte da herba, non é un cheiro desagradable, para algunha xente sí, pero polo xeral non é un cheiro como pode ser o da cicuta, que resulta moi desagradable. Xa vedes que están, que teñen esa coloración, ese tono como do viño, sobre todo nos nós e nos pés da herba, que así agora vese mellor. O enante, o nome da herba, significa viño, porque o consumo desta herba produce un efecto de embriagadez. Homero fala das matanzas ceremoniais que en Cerdeña realizaban os colonos fenicios, intoxicando a vellos ou delincuentes con un veneno elaborado a partir desta herba que lles deseñaba na cara un espasmo que parecía un sorriso malévolo, ¿no? A risa sardónica. Xa que estamos aquí, aproveito para ensinarvos esta herbiña que tamén me gusta moito, que é a mentaloba, que é outra planta estupenda, preciosa. Temos que ser cuidadosas coa canifrecha, co brizo, voulle chamar brizo, porque aquí na miña zona chamámoslle así. En primeiro lugar, as umbelíferas son un tanto difíciles de identificar, non? Pois hai que outras familias botánicas, pois as distintas especies diferencianse bastante ben, pero non é o caso das umbelíferas. E estando esta herba entre elas, pois un erro na identificación pois pode resultar bastante dramático tamén. Dentro desta familia está tamén a cicuta, pero a cicuta é unha herba que cheira mal, é unha herba que
cheira mal, que, bueno, non vai resultar para nada apetecible comela ou infusionala, mentres que o brizo pois non resulta así, de facto, xente que morreu fai como un mes e medio un rapaz na zona de Coruña, porque a comeu, e a xente que a come pois, con toda a razón, porque non lle sabe mal. Vou parar aquí porque vos quero ensinar a cambiar isto. Esta é a pimenteliña, un poligonum, non sei agora cual, poligonum algo, bueno, chamase pimentela porque, a ver, quen se atreve a probala, non? É tamén da familia Crista de Galo, aquí non vexo ninguna florida porque isto debe ser desbrozado fai pouco e entón está rebrotando fresquiña, non lle vexo a floración, pero botan unhas cristiñas de galo, pero bueno, está inconfundible porque colles así unha folla e se te atreves metela na boca e pica que rabea. De facto, en algún sitio lín que en algúns tempos isto secábase e se utilizaba para, bueno, como un sustituto ou un precursor da pimenta. Isto das ervas silvestres parecese bastante a como facemos cos cogumelos. Se nunca apañamos cogumelos, non creo que aspiremos o primeiro ano que saímos a traer na cesta 10 variedades distintas, non? Vamos ir aprendendo e aquelas que non coñezamos, non recoñezamos, pois podemos observalas, podemos comezar a especular sobre a súa identificación, pode ser que collamos algunha e pois nunha saca apartada do resto que non esteña en contacto co resto, pois a podemos levar para as nosas casas para ver se na casa identificamos máis ou consultarlle a unha persoa que entenda máis que a nós, pero que non se nos vai ocurrir penso eu, vamos, o que se nos vai ocurrir é dicir, pois teme boa pinta, vou a comer, porque está o regato seco, o regatiño, e aquí vemos os brizos medio mortos que medraban na súa base. Aí podedes ver unhas folliñas máis recortadiñas de un. Realmente non tive moito suceso, xa non vou encontrar plantas en floración, colocareivos por aí unhas fotos para que vexades como é o brizo. Esta se va acordando que me contou a muller dali da comarca de Monterrey outro que elas de crianzas que iban guardar as vacas e andaban polo monte e tal, e un dos xogos que tiñan era machucar estas raíces tóxicas venenosas mortais do brizo e botábanas onde a auga estaba así un pouco apouzada ou había unha presiña e machucaban ben todas esas raíces e botábanas na auga de forma que eso intoxicaba os peixes e era como un xeito de pescar, non? Para que vexamos tamén como son os nosos medos de relativos. Relativos tamén o descoñecimento e a falta de contacto, non? De contacto e de vivencia coas ervas ao noso redor, non? Isto que hai por aquí polo chan, estas erviñas todas, isto chamase estrelamar. É un plántago como chantaxe, como lingua de ovella. Hai que collelo así con cuidadiño, procurando que non nos quede, que non nos levemos moito a raíz, e pola no calcañar, dentro do zapato, para subir a paletilla. A mí hoxe falta me fai. Máis nada, espero que vos sexa de utilidade esta información, espero que vos guste este traballo que fago. O meu desexo é facer un contido de calidade, que sexa de utilidade a xente, máis nada, nunca se transmite igual así por medio dunha cámara, eu aquí falando só polo medio do monte que en persoa, entón espero que nos podamos ver máis cedo que tarde, e nada, cuidadevos, chao de terra.